Ola de novo, que tal? Estamos xa, temos a volta da esquina as festas da Ascensión e de seguro que moitos de vostedes terán o programa nas súas casas e terán ben sinalada unha cita nese programa, que é a posta en SEA de A cabeza non para. Dicirlle eso xa é bastante para saber quen é o noso invitado desta noite. Roberto Vilar, boa noite. Moi boa noite, que tal? Non estarás farto de que che digan pola rúa iso da cabeza non para, que vas é polo de título, non? Pero pola rúa dime, Tonecho! Aínda, non? Sí, por suerte, é unha bendición. Acabo de dar cuenta de que realmente actúo nas festas. Nunca actuara nas festas de Santiago. Levo aquí 23 anos. Levo Santiago. E ademais no teatro principal, que algo debe impor, non? Home, é especial, nos levamos de xira, esta é a sexta fecha que facemos de xira, e en Santiago é especial, claro, por eso, porque eu son de Xove, da la de Viveiro de Lugo, pero levo aquí 23 anos, cheguei no 90, por esta mesma rúa onde estades vós, baixaba eu unha tarde de setiembre do ano 90, baixaba eu solo ca mochila da estación de autobuses, e veo un chaval de 12 anos cunha navalla e puxo nunha perna e dixome, isto é un atraco. E xa empezamos. Esas cousas en Santiago non pasan, Non, pasou aquel ano na máis. Foi aquel ano nos 90, pero depois xa non pasou. E 23 anos aquí, e actuar en Santiago é como moi especial, aparte van moitos amigos, de toda a xente que conoces que vive aquí, e vai haber moitos amigos e moitas sorpresas por ser un pouco especial Santiago e ser o teatro principal. En todo caso, dis que Santiago é especial, pero preferiches debutar en Lugo, non? Porque, claro, porque escollín para iniciar a xira o teatro que estaba máis cerca da casa de meus pais, que era o de Viveiro. Meus pais viven en Xove, e arrancamos en Viveiro, que tamén foi moi especial, porque eu nacín ali e botei toda a infancia ali, iba a dicir, estudiando, non estudiei nada, por eso acabei pintando a mona. E ese tamén foi moi especial o de Viveiro, pero de Santiago, claro, xa levo casi máis da mitad da vida aquí, e é do que me fai especial ilusión, e aparte sei que en Santiago hai moita xente que está moi acostumbrada a ir ao teatro. Non digo que noutros sitios non, pero aquí como que entenden máis, entonces sempre é un reto un pouco máis importante, entón apetéceme máis ainda. Ti dixeches, vou debutar en Lugo cerca de meus pais, que os pais sempre din que todo está ben, non? Bueno, non te creas, a ti dixo teus pais que faz ben? Bueno, os meus non, pero son moi críticos. Non, miña mai, mira, miña nai aínda está aí pouco, aínda me dicía, non haberá un traballiño ali no ayuntamiento, non falaremos co alcalde, porque, claro, os padres teñen aquilo aínda do traballo fijo, que creo que xa non existe eso en ningún sitio do mundo. Pero os padres ainda teñen aquilo de unha cousa fija que seña para sempre e tal. Entón, meus pais son conservadores. E depois meu pai, sobre todo, miña mãe tamén, son críticos. Porque sufren, como padres, cando os fillos se expón ao público, eles sufren, entonces sempre teñen medo que saia mal. De feito, meu pai pasou fatal, cada vez que me vai ver ao teatro, ver na televisión, pasou fatal, porque pensa a ver se vai salir algo mal, eso que temos os padres. Tú eres padre? Non, nin madre tampouco. Nin madre, digo, temos os padres, porque teño unha pequena de 3 anos, e supoño que me pasará eso o día de mañá, cando ela toque o tambor, porque quere tocar o tambor. Bueno, unha profesión de risco tamén, non? A ver se yo quito da cabeza, como fixo meu pai. Eu tiño unha irmá pequena, e unha vez preguntoulle meu pai a miña irmá, que queres ser de maior e tal? E dixolle miña irmá, veterinario. E meu pai regaloulle un libro de veterinaria, un libro de veterinaria. Meses despois, volveulle a preguntar a meu pai a miña irmá, que queres ser de maior? E dixo miña irmá, actriz. E meu pai regaloulle outro libro de veterinaria. Ao final non é nin veterinaria nin actriz. E a ti que che regalaron? Miña mãe quería que fora ou cura, obispo, arzobispo, monseñor. Xa para pedir, non? Quería que fora ou cura ou guardia civil. E quedou moi frustrada. Bueno, de Garda Civil aí, non? Algo quedou xa ti na cabeza. Como podes comprobar, quería que fora cura ou guardia civil. Miña mãe non debe ser do Partido Comunista. Non ten pinta. Pero bueno, ao final sempre digo, mamá, pero mira, ao final fixen de guardia civil, fixen de cura, fixen de todo, e mira, todo pinta bonas. É unha profesión a túa que, bueno, iso, dá para meterse en calquera papel, non? Ir vendo o que che vai gustando ou que non. É bonita, e no teatro, iba a dicir máis bonita que na tele, non, é distinta. O teatro é como se fora máis verdad. A televisión é mentira. Sí, vamos a dicir que sí. A televisión é mentira, ou ten moita de mentira, e o teatro é como máis verdad. Tú estás no escenario e a xente está ali, pagou a súa entrada para verte, e entonces é todo como máis emocionante, máis vivo. Porque é a primeira vez que fago teatro. Nunca subira un teatro. 20 anos, non? De traxectoria profesional. Cando se chama trayectoria que eres maior xa. Bueno. Chámalle carreira. Experiencia un grau, non? A experiencia é unha mierda. A experiencia só vale para saber que a experiencia é mal para nada.
Bueno, pois nada, algo sabes xa, A non? mí, eu que sempre fui moi inquieto, sempre me deu pena, porque sempre fui bastante inquieto, quixen descubrir cousas, porque teño ese rollo de que solo se vive unha vez, entonces tens que facer a maior cantidad posible de cousas. E nese rollo de inquietud, cada vez que eu iba facendo unha cousa e descubrindo, tamén me daba pena porque o conocimiento das cousas xa che perde a gracia para despois. Que Iso pena, é certo. verdad? Entón está che perdendo xa a gracia No, isto do no, teatro, no, ou ainda no, non? no, se levo 7 funcións e me está gustando moito polo que che dicía, polo contacto directo co público e esa sensación de proximidade. Eso que eu na tele sempre fixen programas de televisión con público, pero é distinto. Na tele dallos os focos na cabeza, queda un pouco así, sabes? Entonces, Están atentos a ver se se ven na pantalla hai un e tío estas que lles cousas. manda a aplaudir, rir non, non lles manda, ahora ríanse, non. Mándalles a aplaudir e tal. E no teatro, pois xa é a dictadura do público, les sentanse ali, e se che fai gracia rinse, e se non, non se rin. Houve algún momento nestas funcións que levas que, pois iso, non se agarraras rían, unha risa e houbera un silencio? Así que teña grabado na memoria, non. O que sí que é verdade é que cada público é distinto. Tú fas o mismo, eso máis ou menos o tiña, pensaba que sería así. Tú fas o mismo, os mesmos gags, os mesmos chistes, e hai nos sitios que se ríen máis, e noutros sitios ríense menos. Por qué? Non sei. Bueno, somos un pobo así, non? Con Hai diferencias diferencias. en Galicia, a verdade sí que hai, entre un público de... non en que seña mellor ou peor, sino en que é distinto. Entre Santiago, Lugo, Cangas, Vigo, Ourense, Pontevedra. Iso obrígate a ir modificando un pouco o espectáculo ou non? Eu modifico, sí. Eu xa, eso da cabeza non para, está perfectamente. Está por algo, non? Gústame cambiar e gústame o riesgo. Gústame... Se sei que algo funciona e tampouco me apetece moito machacalo, entón me apetece máis arriscar. Entonces, de feito, neste show, aparte de haber sketch dos personaxes que conoce a xente, como Felipe II, o Guardia Civil, e meterse co alcalde do pueblo, que sempre... Eso sempre resulta, sempre non? funciona. Santiago non vai ser tan fácil, como cambian de alcalde cada 15 días, pues, non podo escribilo hasta o último momento, non vai ser que cambie. E hai unha parte que eu baixo ao público e aí pasa, pois, collo xente para subir ao escenario. Ten certo peligro ir de público. E aí gústame ese riesgo, andar na corda aí floxa. Xa sabe, o truco sempre é poñerse no medio da fila, non? Ata onde non chegas ou... Mira que lista eres. Sí, señor. Claro. Hai trucos para todo. Porque normalmente caen os que están sentados ao lado do pasillo. Eso é por vagancia do bicho, por non ir a outro lado. Pero é verdade, sí, tens razón. O sea, que non, a xente que te segue, porque supoño que terás aí os teus clubs de fans, non? Seguíndote pues, a todas as representacións, non van ver o mesmo en Santiago que xa viron con anterioridade. Non vai ser isto como cando un vai ver estes grupos que hai das orquestras, non? Que van a unha... París de Noia Panorama, queres dicir? Por exemplo. Que fan sempre o mismo. Ben feito. Ben feito, Ben iso feito. por suposto, non? Pero que un xa sabe o que ven despois de cada canción, neste caso non, non? Si cambiamos cousas, e en Santiago vai ser un pouco distinto porque aquí é doble función, hai unha función ás 8 da tarde e outra ás 10:30, entonces supónse que na das 8 pode haber, porque isto é para todos os públicos. Eu ao principio non sabía se era para todos os públicos ou non, pero ahora dime conta que non hai nada, eso que se dice que tú vas co fillo ou filla de 8 anos e non hai nada que che faga pasar mal como padre, sabes, deso de cando din algo e di, ui, non. E entonces, pero claro, depois hai outra sesión ás 10:30, como mellor un pouco máis golfa, e cambia un pouco a ser doble función, sí. Bueno, pues os Creo, porque tampouco depois o saia ali... Despois o que saia, non? O que saia tampouco, pero dicía Luis del Olmo que a mellor improvisación que hai, ou a única que hai, é a improvisación que se prepara. A improvisación que non se prepara, eso é mangantería. Eso é ir ali e darlle, pero hai certa preparación. Non moito, Despois din que os actores non traballan. Os actores traballan, pero traballa Javier Bardem, Juan Diego, que son actores de verdade, nosos pintamonas, divertímonos. Traballamos un pouco, pero moi pouca cousa. É que che está a divertir máis isto do teatro ou a tele? E o do teatro que como é a primeira vez, pois me emociona, me transmite moitas cousas, porque vou descubrindo pouco a pouco, entonces digamos que son moi novato, entonces non controlo ben a escena, e iso me gusta, porque vou aprendendo e vou conocendo como funciona o do público, e digamos que estou máis entretenido na escena aquí que na tele, porque levo, eu decir, toda a vida, pois eso, 20 anos na tele, pois nun plató máis ou menos, pois estou cómodo, pero no teatro ainda estou incómodo, e esa incomodidade é maravillosa. Bueno, logo, Tú, por exemplo, estás cómodo ou incómoda? Agora estou cómoda, Ves? pero Porque iso estás na tamén televisión. depende do invitado. Pero ahora poñente a cantar, no... Bueno, cantando igual tamén estaba cómoda. Ves, dicíame o abuelo, o que vale, vale para todo, e o que non vale, non vale para nada. Cantando si, outra cousa xa. Porque sabes xa cantar, non? máis- Sí.
Bueno, non sei, intento cantar. Ui, cantas ben. Cando que dices así... No, porque pero... os que cantan regular din, canto moi mal. E os que cantan ben din, mano, canto. Non, son das que canto escondéndome detrás da pandeireta, e iso xa sabes que é moito máis doado, non? Falar con Galloso, porque te levo ali un día do lugar. Bueno, pois... Hai unhas panderetas... Por que non? Por que non? Ahora modernísimas. Vin o outro día panderetas de PVC. Non, eu sonche clásica, para iso sonche conservadora. Vale, perfecto. Pero bueno, estábamos a falar Estaba da cabeza falando de non mí, para. vale, metímonos ahora, non sei... Xa te metiches no papel de entrevistador, e como que non, non? Que aquí a que preguntas bueno, sobre é o un que diálogo, digamos. É un diálogo, sí. Un diálogo improvisado tamén, non? Improvisado bueno, de verdade. Improvisado con as tarjetas que levas aí. Sí, pero xa ves que non virei para elas en todo o tempo. Dicíamos, falábamos das reaccións do público. Queríache preguntar, porque eres unha persoa activa nas redes sociais, tamén. Chamo as redes sociales, a Twitter e todo. Non son tan activo como a Toni Cantó. Non. Non son tan activo, pero sí. Máis precavido, non? Pero digo que xa é outra boa forma de ver a reacción do público, non? A través das redes sociais. Sí, é outra boa forma. Hai unha forma moi boa no teatro, diferente á televisión, que tú na televisión sabes a audiencia ao día seguinte. E no teatro sábela antes de facer a función, xa sabes a audiencia, porque sales ali, abres a cortina, miras, e xa sabes a xente que hai. E outra sí que as redes sociales sí que teñen cousas boas ou malas, e a xente che dice ben ou mal. A xente, comigo a verdade que se portan ben, son generosos. Normalmente din que ben, o que pensa que é mal, pois ou non vai ou tampouco o pon. Total, para qué, non? Ou teña alguén que o borre, o mellor, eu que sei. Tes alguén que o borre? Acabaste de acabo de dar conta, porque todo o que pon a xente está ben, e dixen, a ver se vai haber algún que está aí borrando, isto non lle pone. Entón non levas ti a túa conta de Twitter? Sí. Iso é o que quere dicir? Non, levo. Bueno, porque eu vía por aí, sobre todo moitos comentarios de fútbol e de baloncesto, estas cousas, máis que de outra cousa, de baloncesto, sobre todo, gustame moito o baloncesto, sí. Bueno, entón estará... Eu quería ser xogador de baloncesto, pero meus pais non estaban de acordo neso. Tampouco, ou cura, ou... Non estaban de acordo, nin que fora xogador de baloncesto, nin que poñera un pendiente. Unha vez cheguei da clase do octavo de GB, dixenlle meu pai, papá, vou poñer un pendiente. E dixeme meu pai, por que non nos levamos ben todos e sin andar a hostias uns cos outros? Ben, entendín perfectamente, e hasta hoxe, sin pendiente. Bueno, pois agora xa, para que non? A estas alturas. Hai que saber o que falas ti cando a túa rapaza... Cando me diga rapaza de un pendiente. Se faga peticións semellantes. O pendiente vai ser sopa de sobre, vamos. A estas alturas da vida, sí. Se me pon un pendiente, bueno, traeme outro para min. Vamos, non? Volvendo ao asunto da cabeza non para, porque temos que facer promoción, non nos podemos olvidar da promoción. Sí, sábado, 8 da tarde e 10:30 da noite, Teatro Principal de Santiago. Venta de entradas no propio teatro. Vas ali pola tarde, tomaste unha caña por aquí por un bar da Zona Bella, que están os bares baleiros, hai que ganar un peso. E o sábado ás 8 ás 10:30, a cabeza non para. E que se espabilen, porque creo que xa quedan poucas entradas. Quedan poucas entradas, pero aínda debe haber. Debe haber, algún aínda debe haber. A xente que pregunte, mentes non te vemos de novo pola tele, non? Verte no teatro. É que unha das cousas pola que fixen esta gira porque teño un mono de público, de xente, o que me alimenta a min. Os pintamonas alimentan a nosa gasolina e a xente. E como ahora mismo ainda estamos preparando os proxectos de tele, ainda van tardar un pouco en salir, pois mentras vamos pintar a mona polos teatros. Sabes que a xente está, non, desexosa de verte de novo na pequena pantalla. A xente que quere ver os tonechos, porque vou pola calle, a ver cando volven os tonechos, como a Mecano, a ver cando volven Mecano. Pois xa sabes que hai moitos grupos, non, que están volvendo. Sí, todo volve. Hasta Duncan Du. Que necesidade había? Bueno, de que volvan os tonechos hai necesidade ou non? A min gustábame Duncan Du, naquela época gustábame Duncan Du. E a quen non? E os tonechos, que? E os tonechos, eu sempre digo dos tonechos que eu creo que non fixeron aínda a súa última actuación. Algún máis haberá que facer. Cousas pequenas, non tanto como aquelo, porque aquelo era, estábamos en lugar, no programa, festas, pregóns, eu cheguei a un momento que pensaba que tú xa era fillo meu. Era un problema xa. Pero eu sí que creo que deberíamos volver e facer algunhas cousiñas e tal. Pero bueno, xa iremos falando. O mellor pro teatro tamén, non? Que é outra fórmula. Pro teatro, comprar un palco como a Panorama e ir polas festas. Bueno, seguro que rentabilizades, porque... Polas verbenas. Case tedes máis tirón, non? Ca Panorama. Non, a Panorama ten moito tirón, ten moito tirón. Eso que non gastan un peso no escenario, ves que levan todos sencillitos, sin luces, sin sonidos, sin nada. Ha caído os tempos que corren de crise, todo non? en unplugged e tal, e mira tú que ben. É dicir que non está descartado, non? Que volvamos a ver a... Non, algo faremos, algún día. Non digo que seja mañá, nin po ano que ven, pero algún día algo habrá que facer. Estamos en conversas. Por que non? A pregunta é por que non?
E o da tele, que para cando, a ver? E da tele, o que dicimos sempre que traballamos na tele, esta tontería que dicimos, hai uns proxectos aí, pero non nos podemos falar, porque sabes o que dicen sempre os actores e tal, hai un par de proxectos, pero non se pode dicir nada, porque non sei que pasa se se dice algo. Pois isto igual, estamos preparando aí un par de cousas para a tele, que teñen boa pinta, algo do meu estilo, e supoño que despois do verán ou así, pois xa estaremos outra vez na televisión, que tampouco sei facer outra cousa. Se soupera plantar espárragos, pois de verdade, plantaría espárragos, e vendería os espárragos e podería pagar o colegio da cativa e as cañas e eso. Pero non sei facer máis que pintar a mona. Facerlle rir a xente case que vais agradecido, non? Que o de plantar espárragos. A risa, non sei quen dicía, que a risa ten a capacidade, aínda que só soña por uns momentos, de suspender o pensamento. Entón, suspender, hai outras actividades que tamén o consiguen, pero a risa, mentres que te ris non pensas. E pensar está ben, pero tampouco todo o día pensando, tampouco. Entonces, ris está moi ben porque non pensas, está, te riste. Bueno, pois, canto tempo temos de espectáculo? Para saber canto tempo de risas, imos ter no principal. Isto é como nos talleres, sabes cando entras, pero non sabes cando sales. Sabes, non che pasa a ti nos talleres, que vas co taller ao coche, isto que é? Isto non é nada, e levas 4 horas no taller. O normal é que dure hora e media, porque eu creo que non hai butaca no mundo diseñada para aguantar máis de hora e media, nin o proceso de rirse, que requiere un esfuerzo, máis de hora e media xa me parece excesivo. Aparte, temos unha edad xa, levamos a Manolito el Pescador, de Fisherman, que ele non pode aguantar sin mexar máis de hora e media. É prescrito por un médico. Iso foi a clave para dicir o tempo que duraba o espectáculo, non? Eu falei co médico de Manolito el Pescador e dixo, esta señora canto pode estar sin mexar? Hora e media. Perfecto. Chéganos. E aí está hora e media. Os últimos 5 minutos xa se empeza a mover un pouco máis chiquito a calzada, pero aguantamos hora e media. De 8 a 9 e media e de 10 e media a 12. Pois está moi ben, porque podes, se vas a das 8, cenas despois, e se vas a 10 e media, cenas antes. Ou fas un pisco labis no medio, vas ás dúas, non? Que está moi de moda tamén, tomar unha caña e un pincho e tamén, sí, aparte estamos en festas, é o que toca. Estamos nas festas de Santiago, as festas que se di que son máis pros composteláns. Tú eres compostelana? Eu case. De onde eres? Eu son vedresa. Vedresa quer dicir de Vedra? Vedresa de Vedra. Moi bo sitio. Que vou dicir eu? Nunca estuve, pero quer dicir, en principio non ten por que ser un sitio de terroristas, nin de... Parece un sitio bon de xente traballadora, honrada, que vai á misa e todo. Efectivamente, nunca estiveches por Vedra, bueno, pues nada. Sí, estuve ali, sí, que estuve en un restaurante ali que iba a comer moito. Ai, non, eu digo en Pontevea. Bueno, pero Vedra está moi ben, Vedra está... Non nos confundas, que sabes que aquí en Galicia somos moi localistas, e se me pos co concello veciño... Está onde ten que estar. Efectivamente. Non teria que estar ao lado de Camariñas, non. Está aí no sitio. Que Camariñas tamén é bo sitio, pero Camariñas. Vedra non ten nada que lle envexar. Saludo a Camariñas, saludo a México, se nos están vendo, saludo a Argentina. Só nos faltan por aquí debaixo as mensaxiñas, non? Pero ten razón, que as festas de Santiago son por de Santiago, e iso tamén fainos un pouco especiales, non? Digo, ti desfrutas das festas de Compostela, destas festas da Ascensión, ou vas ter rumbo a outro sitio xa? Este ano máis, porque teña a nena pequena de 3 anos e verá que levala aos caballitos, aos coches de choque, darlle un pesa janar a Autos Gómez, non? Efectivamente. Levala por a Alameda a dar unha volta e por aí. Pois nada, xente que vai ao teatro, que pague as entradas, e con iso ti levas a túa cativa a desfrutar da festa, todo en cadea. Os cartos veñen para min e eu levo a Autos Gómez xa, entón todo se fai unha cadena. E así é como se soluciona a crise, non? Esa é a solución. Gastando. Efectivamente. Bueno, pois moitísimas grazas. Pero non eran 15 minutos. Xa pasaron 15, creo que ata 20. Mi madre, o tempo que é. O tempo que é, pois mira, a túa hora e media... Entrei aquí con 40 anos e saio con 42. Efectivamente. Pois eu a idade non vou dicir que a que entrei, porque non procede, non? Non pasa nada. Moitísimas grazas, Roberto, moita sorte, que todo vaya ben no Teatro Principal de Santiago en todas as montaxes que se quedan por facer por Galicia, non? Hasta o mes de xuño, hasta final de xuño. Todo Galicia. Descansar pro Bran, non? Que é o mellor. Odito, moitísimas grazas. A ti. Chao. Ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Poden vostedes seguir pendentes de todo o que pasa en Santiago a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.